Que eu non repaso esa vida. Claro. O capitán chamaban don Antonio Pastrana. Moi bo capitán. Bueno, un bo capitán, boa persona, non? Como bo capitán tamén era moi velho, xa era velho. E cada non xa se retiraría. Despois fui de vacacións, ele máis eu. E fui para Cádiz e vim para Galicia. E ven un catalán, un animal daqueles, que aí catalán son como animales, e os vascos igual. Hai de todo, que eu estou en bons compañeiros, pero non ten nada que ver. Son moi alabadiços, non? Sí, sí. Antes de vir de permiso con 12 días desde Bilbao aquí, xa habitados días xa se van ir a vir, non? Que ahora aquí chegou un veciño meu, que estaba de palero. Eu estaba de fogonero xa, era máis velho que a mí. Eu estou de fogonero, pero non dou o ancho e puxeron de palero. Entón, chegou un telegrama, fulano tal, que se presente, que senón será tal, será despachada tal. E foi a mandei outro. Fui ao médico a Carnota e dixe, por un dolor de vientre tal, e no vientre non te miran en sitio ningún. Non me volveu a contestar. Entón cheguei estaba na naval, no río de Bilbao, na naval abaixo. Entón, xa me estaba esperando. Aí que agora anda bastante, como anda de viento. Agora parece que anda bastante duro. Non me dixo outra palabra. E pensei en don Antonio, cando cheguei tamén fui para o fondo. Se foron algúns que eu sei, pero ele non tiña por qué, porque era bo home, bo capitán, pero... E como era a vida no castillo de Montjuïc? Como era a vida a bordo? A que hora empezabas pola mañán? Como era a vida a bordo? Como era todo o traballo? Dígoche, hai que berrarlle ao Marino, que o Marino da Curra de Quilmas, que ten casi 95 anos e non escuita ben, hai que berrarlle ben. Contanos como era a vida no barco, no castillo de Montjuïc, o teu traballo, e o comer, e os camarotes, todo. Contanos. Eu fui palero 7 meses. Hasta 2 anos o resto fui de fogonero. Fame, canta como os cães, que andan rescendendo pola calle. Cartos ganabas poucos. Ganabas 300 pesetas menos unha perrichica. Os fogoneros. E máis os mariñeiros, os mozos ganaban menos. Depois as horas eran a 6 reales, a 1,50. Se cada día 20 horas non se apuntaban, non se pagaban. Porque o barco era da Empresa Nacional do Cano, era do Cano, do goberno. Barcos recollidos da guerra, que eran estranxeiros. Era unha calamidade, era un famazo terrible. Entón... Cantos meses de campaña estabades a bordo? Canto tempo botabades a bordo? 6 meses ou máis, ou canto? Canto tempo botabades a bordo? Un ano e pico. Un ano ou ano e pico sin vir a casa? Si, se non fora a reparación non ia nin a casa. O ano denos permiso porque fomos a reparación, colocar o hélice. E máis levantar as turbinas. Levo 3 meses en arreglar eso. Dábanos 12 días. Tuve 24, non? Bueno, espera, 30 era igual. Pero a vida non era para vivir, non era... A vida era para vivir para as empresas. As empresas. É malo, o que tinha bo puesto un caldereta, un contramestre, ese ganaba moito. Ganabanse pouco máis, para de pesos máis que nós. Pero tiña outros gastos que de fazer previsións non sitio e noutra, e onde se metían eles. E máis non tiña... En expediente, si, non se daba unha perrichica. Eu por xa pasamos en Barcelona, 17 días, porque os días de festivos en Barcelona respetanse moito. E fomos para Melilla e non había unha perrichica para comprar unha barra de pan. Nin tiña a quen pedirla. Nin tabaco, nin nada. Era unha desgracia, a vida de Franco era unha ruína, unha desgracia. Grazas aos Estados Unidos, Francia, Alemania
Inglaterra, Montevideo, que foron emigrando por aí e aí fixeronse xentes. Sí, Aí daban cartos, aí ganaban cartos, sí. porque o pez valía unha dólar 12 pesetas. Carallo. Vendían e compraban a ti por 12 pesetas. Claro. Chegou a valer a dólar a 20 pesos. Oh, mi A má. 20 pesos a unha dólar. Sí, señor. Mandabas unha dólar da lá e cobrabas aquí 20 pesos. Miña nai. Eu fixemos ir a Montevideo e valeu a cada peseta 9 pesos. Porque a moneda lá valía, a daqui non valía para nada. Nada, claro. Non estaba reconocida por ninguén. Claro. Até que depois Fran empezou a andar por aí adiante e fixeron un pouquinho mesmo. Fixeron as casas do que cando voltou a vida, porque moitos que andaram toda a vida na área e viñeron de Buenos Aires fazer as casas, prestar os cartos para fazer as casas. Manda carallo, navegando toda a vida. Que ali un par de zapatos valía 500 pesos. Ou 500 pesos, 1000 pesos valían 1000. O carto argentino non valía nada tampouco. Chegamos aquí eu sei de todos os que tiveron que prestar os cartos, os que viñan de Buenos Aires. Sí, señor. Aquí era unha desgracia da vida. Aquí non é como é hoxe. Non,